Oxe, Benres, 23 de abril, celebrase o Día do Libro. E, con tal motivo, en vez de facer, como sempre, que presentamos un libreño das últimas novidades, o que imos facer é un pequeno repaso pois, sobre catro das últimas publicacións que, que saíron. A primeira delas é eh, de Manuel Gabo, unha novela titulada Nus, que é un cambio, digamos, o que nos ten acostumbrados, non? o tipo de novela que fai hasta agora, creo que hai xente que se vai sorprender, Logo temos un ensaio da man de María Lara Alexandre e María López Sande que se titula Movendo os marcos do patriarcado e é o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán. Entre as dúas fan un percorrido eh, pola obra de Pardo Bazán facendo o fin capé pois, nese, nese pensamento feminista que Pardo Bazán deixou ver en toda a súa obra. Logo temos de María Marco, coidadora, que é a 37ª gañadora do Premio Xerais de Novela, un premio que este ano saiu con un pouquiño de retraso debido ás situacións actuais, a acostumas a ir a, a finais de ano, novembro, por aí este ano leva uns meses de retraso, pero bueno, por fin, aquí o temos. E logo, pois, unha traducción da man de Calandraca, a transformación de Francazca, cunha traducción de Lauroano a